Ribeira con orgullo. Baixo este epígrafe, o Concello celebrará numerosos actos ao longo da semana para homenaxear e visibilizar o colectivo LGTBI. O acto central será o propio Día do Orgullo, o 28, co artista Xandre Millet como convidado de excepción. El brindouse no primeiro momento que lle ofrecín a vir a este acto conmemorativo e, bueno, non dudou. Este acto será, pois, como dixen antes, o día 28 de xuño ás 12:30 no Salón de Plenos. Ali, pois, el fará unha exposición do que foi para el as súas vivencias en relación á súa condición sexual, afectivo-sexual, no seu entorno e na sociedade en xeral, non? E, ademais, non quero desvelar, pero haberá unha sorpresa nese acto e, ademais, ela acaba de presentar un disco bastante reivindicativo co colectivo e teremos ocasión de disfrutar de precisamente unha canción reivindicativa que ten en ese disco no propio acto. O venres pola noite desenvolverase a partir das 9 na Praza de España un espectáculo de música, luz e humor a cargo de Cristian de Samil. Un espectáculo que é, a verdade, un verdadeiro espectáculo de luz, de color, de humor. Vai a traer, ademais, dúas persoas trans que lle van a axudar, un espectáculo interactivo co público na que el canta e baila e ten unha gran variedade de vestuario e que vai a cantar tanto cancións clásicas como Rocío Jurado ata temas do máis actual. Ademais, adornaránse as rúas da cidade con bandeirolas coas cores LGTBI e plantaránse flores no Xardín do Orgullo, emprazado ao carón da estación de autobuses.